Chámome Xenebra e son a muller do rei Arturo. Nos meus anos de casada, fun infiel con Láncelo, que era un dos cabaleiros da mesa redonda. A nosa lenda asocia a miña infidelidade coa caída do reino de Camelot. Por iso, son considerada como un símbolo de fragilidade e perversión. Neste mito tamén se di que eu era unha paterna, que se eu enfermase, as colleitas resentiríanse. Filla do rei de Cameliard, cásame con Arturo en Camelot e convírtome en centro da corte. Tive problemas cunha bruxa, media irmá de Arturo, Morgana, o que me leva a enganar a Arturo con Láncelo. O meu amor con este durará ata a morte dos dous. Fun condeada a morte por estes actos de infidelidade e Láncelo foi expulsado do reino. Como Láncelo non podía permitir a miña morte, mataría a dous dos fillos do rei Lot de Lotián, o que crea unha guerra entre ditos e supón ao final a morte de todos os cabaleiros da mesa redonda. A miña condea a morte non se materializa na lenda. Eu entérome da morte de Arturo e dos cabaleiros da mesa redonda cando me atopaba nun convento, onde me agochei para non caer nas mans de Maugret. Vístome con roupa de luto e ordeolle as miñas damas que fagan o mesmo, dirixíndome a un convento. Paso ali a miña vida de forma anónima, ata que, anos despois, son elixida superiora do convento. Láncelo abandoa a súa vida de cabaleiro e convértese en monxe ermitán. Anos despois, recibe a noticia dun anxo que debe dirixirse a un lugar onde me atopará morta. Así o fai, e enterrarame para